Este domingo a Marea Branca percorrerá Santiago para defender a sanidade pública. A plataforma do Barbanza afondou na situación que se está a vivir nos centros médicos e hospitalarios, onde segue a faltar persoal. A falta de profesionais sanitarios e a defensa da sanidade pública centrarán o motivo da protesta da manifestación que percorrerá as rúas de Santiago o vindeiro domingo. A plataforma en defensa da sanidade pública do Barbanza fixo un chamamento á ciudadanía a participar nesta marcha que partirá ás 12 da mañá dende a Alameda Compostela para rematar na Praza do Obradoiro. Por parte da plataforma imos poñer autobuses que saldrán ás 10 da mañá de Ribeira, pasar a Palmeira, Pobra sobre as 10:15, 10:30 Boiro e 11:15 na rotonda de Ten Rianxo. Para anotarse hai que enviar un correo á plataformabarbanza@gmail.com dicindo cantas persoas sodes, o nome e en que parada. Creemos que hai moitas razóns para esta manifestación. A nivel comarcal nos levamos esta última temporada con unha loita co tema da cobertura de todo o persoal médico en atención primaria. Ata fai pouco desenvolveuse en Aguiño, en Rianxo ou en Porto do Son, e a semana pasada comezou en Ribeira pola falta de persoal médico. O que se mantén aí enquistado é o Centro de Saúde de Ribeira, que na mellor das situacións está con menos 3 médicos, e moitas veces con menos 4, menos 5, aparte de ausencias de 1 ou 2 días por calquer incidencia. Por iso creemos que hai que estar aí defendendo unha atención primaria ao 100%, unha atención primaria de calidade que vai unida á cobertura de todas as prazas. Insistimos en que en Ribeira hai máis de 4.000 persoas que desde fai máis dun ano non teñen un médico e unha médica de familia de referencia. Iso influye directamente na nosa saúde. E apunta que hai estudos que confirman que se unha persoa está 15 anos como médico de familia, a calidade e a esperanza de vida aumentan. Rodríguez afondou tamén na situación que se está a vivir no Hospital Comarcal. Levamos a tempo co tema das segundas consultas. Xa sabemos que oficialmente as consultas para revisión non se consideran listas de espera, entonces moitas veces, como cando hai que publicar as listas de espera para que estas queden ben, o que facemos é priorizar, o que fai o sistema é priorizar as primeiras consultas con respecto ás sucesivas. Seguimos tendo servicios como trauma, donde hai revisións que están entre ano e medio e 2 anos, xinecoloxía en torno ao ano. Hai un grupo aí de persoas de medicina interna que é verdad que estuvo aí, era unha bolsa que non se movía, ahora se está movendo, pero sigue habendo xente aí que leva máis de 2 anos esperando por unha revisión. Define a situación de saúde mental como caótica. Hai 2 psiquiatras, un deles non está traballando neste momento e os seus pacientes non teñen revisións desde fai meses, ni se sabe cando as van a ter. Psicoloxía ten tamén un montón de retrasos nas revisións. Insistimos tamén un pouco na saúde mental porque sí que, por exemplo, en psicoloxía, que as consultas sucesivas son parte do tratamento, son parte da terapia, si en vez de un mes nos están vendo en 6 meses e o tratamento xa en sí xa non se realiza. Unha das especialidades xunto con fisioterapia que a sociedade asume xa que ten que acudir á privada para cumprir as súas necesidades. E iso unha vez máis fai que a persoas que non podan acudir á privada pois teñen que asumir esas listas de espera que fan que o tratamento non sea adecuado. E como plataforma nos defendemos a equidade no acceso ao tratamento e esa equidade se rompe cando depende de que podas permitirte pagalo ou non pagalo. A plataforma fai un chamamento á ciudadanía do Barbanza para acudir o domingo día 6 a Santiago para reclamar unha vez máis unha sanidade digna e de calidade e que se cubran as prazas de médicos que actualmente están vacantes.